do mesmo para dar comezo ao debate. Punto primeiro, Orzamento Xeral da Corporación, ano 2021. Pois, como decía, procedemos entón ao debate por parte do Goberno, a Concelleira de Economía, cos tempos establecidos na Xunta de Portavoces, 6 minutos en esta primeira quenda inicial. A Concelleira Paula Alvarellos. Moitas gracias, alcaldesa. O proxecto de orzamento para o ano 2021 é un proxecto excepcional para unha situación tamén excepcional pola crise sanitaria que estamos a padecer. Como capital e núcleo central desta provincia, é o momento de afrontar políticas públicas atrevidas, pero rigurosas, que por unha banda nos reforcen como cidade de futuro e por outra nos axuden a deixar atrás unha situación imposible sequera de imaginar hai só uns meses. Para ello, temos a obriga de ofrecer todas as solucións que estén ao noso alcance para minimizar o dano económico e social desta situación, continuando coa conduta de goberno proactiva e de anticipación que estamos a levar desde o inicio desta crisis. Solamente quero recordar que fomos a primeira cidade de España que sacamos unha liña de axudas directas por importe de 5 millóns de euros. Tamén a primeira en adoptar medidas que evitasen que centos de empregados de empresas contratistas se tiveran visto obrigados a acudir a ERTEs. Pero ademais destas medidas de anticipación, tamén temos a obriga de conseguir que, unha vez superada esta crisis, saíamos reforzados e con un obxectivo de modelo de cidade avanzado e sostible. Son máis de 106 millóns de euros para un orzamento na procura de convertir a Lugo nunha cidade máis robusta, máis social, cos mellores servicios e a mellor atención aos cidadáns. Así, seguirá a ser un orzamento social que teña sempre como referencia as persoas e, sobre todo, as máis vulnerables. Por todo ello, temos dous obxectivos fundamentais, que son reforzar as políticas sociais e aumentar o esforzo inversor. Respecto ao primeiro, o reforzo das políticas sociales, no ano 2021 destinaremos 31,2 millóns de euros, é dicir, o 29,3% do noso orzamento. Será o máis alto da historia da cidade, destinado a fins sociais, co firme obxectivo de afianzar o noso compromiso ineludible por conseguir mellores niveis de calidade de vida, tanto nos ámbitos rural como urbano, tamén por integrar os sectores máis desfavorecidos, por fomentar a oferta educativa, deportiva e cultural e por apostar por unha dimensión patrimonial e turística acorde co potencial da nosa cidade. Destos 31,2 millóns de euros, máis de 13,8 millóns destinaránse a políticas de benestar, con atención prioritaria ás familias, á infancia, á emerxencia social, á atención das persoas maiores e dependentes, á atención á exclusión social, á reinserción de persoas con discapacidades e tamén con adiccións. Tamén resulta necesario continuar cas axudas aos nosos comerciantes, aos nosos empresarios, emprendedores e autónomos, para que, de igual xeito que fixemos durante todo o ano 2020, podamos poñer en marcha no ano 2021 distintas accións que axuden a dinamizar económicamente todos os distintos sectores productivos da nosa cidade. Con este fin destinaremos 5,3 millóns de euros, que representa o 5% do noso orzamento. Pero, además, queremos aumentar ese esforzo inversor, seguir investindo en melloras para Lugo e no benestar dos nosos veciños e veciñas. Este capítulo incrementase concretamente nun 40%, pasando de 10,4 millóns no ano 2020 a 15 millóns de euros. As líneas xerais destes investimentos para o ano 2021 van encaminhadas a seguir dando pasos no noso modelo de cidade e son as seguintes: mellora do noso patrimonio, con ampliación dos espazos públicos peonís e actuacións de novas urbanizacións. Poñer como exemplo o aumento do paseo interior da Rolda da Muralla con máis de 500.000 euros, a reurbanización da zona sur da Ronda da Muralla con 650.000 euros. Tamén máis zonas verdes, espazos de esparcemento, parques infantís e máis canís, con unha cantidad aproximada de 700.000 euros. Melloras tamén na conectividade e na mobilidade, así como na seguridade viaria,
Galicia, con reposición de firmes tanto nos barrios de zona urbana como na zona rural. Tamén novos alumeados públicos na cidade e no rural, na busca dunha maior eficiencia enerxética. Neste sentido, aquí invírtese máis de 3 millóns de euros. E sen olvidarse de actuacións básicas na contorna rural que acumulan importes de máis de 700.000 euros. Tamén quero facer unha mención expresa ao capítulo 1 de personal, xa que se destinan máis de 30 millóns de euros no gasto de personal, que supón 28,53% do gasto, para dar cobertura á nova RPT, o que nos permitirá novas incorporacións de personal a través das ofertas de emprego, con un emprego en mellores condicións e máis estable. Reforzamos tamén o personal coa creación de postos clave en servicios esenciais, que tamén se traducirá na prestación de mellores servicios a cidadáns. Así prevese a creación dun servicio de igualdade, un servicio novo de fomento ou un servicio de desenvolvemento local. Tamén adícanse o 50,51% do gasto en servicios básicos, que son os que máis influencia teñen no día a día dos nosos veciños. É decidida a aposta para asegurar uns servicios públicos de a máxima calidade, sen reparar hasta o límite das nosas posibilidades nos gastos que elo poida provocar. Así, a título de exemplo, podo poñer os máis de 3 millóns de crédito para o servicio de limpieza e recollida de basuras, máis de 1,5 millón no cuidado e mellora de zonas verdes, o plan de transporte con novas liñas, o que superará tamén un importe gasto, e tamén atender e mellorar o alumeado público con renovación de todos os puntos de luz. É dicir, como dixen ao principio, un orzamento eminentemente social expansivo para un momento excepcional. Moi ben, moitas grazas. Turno agora para a portavoz de Ciudadanos, 6 minutos. Pois moitas grazas e moi bo día a todos e a todas. Bueno, pois hoxe asistimos a este mal chamado debate aos orzamentos, porque este pleno é unha mostra evidente da aplicación do rodillo da maioría. Ese rodillo, por certo, que tanto o Partido Socialista como o Bloque critican outras administracións, pero parece que como aquí lles vai ben, pois preferen asumilo. Pero aínda así, e asumindo o noso absoluto compromiso coa nosa cidade e con toda, e repito, toda a cidadanía lucense, queremos tratar este debate con máximo respeto que, por outra banda, vostedes omiten unha e outra vez. Pero isto xa non nos sorprende a señora Méndez, levámolo vivindo con el desde o ano 2015, pero sí do señor Arroxo, que ata fai ben pouco pois exixía transparencia, diálogo e consideración institucional, pero que nestes tempos novos e co cargo de vicealcalde na súa tarxeta de visita pois parece que o esqueceu. Porque non se é mellor político por ter un coche do ano 2008, senón por ser consecuente e coherente cos principios que ata vai ben pouco defendía. Desde o noso grupo decidimos non posicionarnos públicamente acerca destas contas para o vindeiro ano 2021, ata que o equipo de goberno comparecera na Comisión de Contas. Tiñamos moitas dúbidas acerca destes orzamentos, pero consideramos que era o goberno quen debía dar as explicacións oportunas antes de caer na crítica simple ou nun titular chamativo. Unha comisión de contas que acabou sendo inútil, absurda e que rematou coa sensación, señor Alvarellos, de que non tiña nin idea das contas que hoxe traen a este pleno. Porque ante as múltiplas preguntas resultoulle moito máis doado eludilas. Quero pensar que vostede si sabe porque a Xunta de Galicia nos deixa de ingresar case 500.000 euros ou porque a Diputación aportará casi 600.000 euros menos respecto ao ano anterior ás arcas municipais. Porque que desapareza máis de 1 millón de euros no capítulo de ingresos supoño que algunha explicación pediría como concelleira de Economía. Non se casou de repetir como mantra habitual e normal dos mandatos de Lara Méndez que ante a presentación dos orzamentos que estas contas, outras máis, pois son as máis inversoras do mundo mundial. O que tamén dixo no ano 2018, cando no capítulo de investimentos pasamos dos 15 millóns de euros, e nestes pois aínda non chegamos, e iso coa axuda dun crédito de 7 millóns de euros. Unha mágoa que agora pois non poderán repetir de xeito reiterado que somos unha administración con superávit e con débeda cero. Van a ter que ir pensando nun novo mantra para o seguinte 2021. En moitas ocasións, desde o noso grupo mantivemos que ser unha administración con superávit ou non era ser o resultado dunha administración eficaz, senón incapaz de executar o orzamento de manter un nivel de xestión eficaz. Así o amosan as contas xerais dos últimos anos. En cambio, para este ano 2021 teñen que acudir a un crédito para poder manter unhas contas estables e cun nivel de investimentos normal para unha cidade como a de Lugo. E iso sin modificar os ingresos, co que xa estamos absolutamente en desacordo. Se manifestamos que o ano 2021 tiña que ser de apoio absoluto aos lucenses cunha rebaixa na fiscalidade. Este era o momento de ingresar menos e deixar os cartos nos petos dos nosos veciños, sobre todo aqueles a quen se lle está a cobrar por servizos que non utilizan.
pero ingresando o mesmo que noutros anos e mantendo un nivel de investimento similar, precisan 7 millóns de euros. Din que é para manter a capacidade inversora fronte ao COVID, e minten, porque aínda é menor do consignado para 2018. Máis de 4 millóns adícanse ao mantemento de distintas rúas da cidade porque foi inexistente durante os últimos 4 anos e agora é imprescindible adicar estas cantidades para manter os distintos barrios da cidade en condicións. En isto seguro que todos coincidimos da súa necesidade, pero aínda que segue ser preciso un maior investimento na zona norte da cidade, absolutamente esquecida, para evitar que sigan existindo desigualdades respecto a outras zonas. E o mesmo acontece co que se destina á zona rural. Di a señora Méndez, este é o mellor exemplo de que vostede repite unha e outra vez que quere que Lugo sexa o novo Vancouver, pero esqueceuse durante estes anos do estado lamentable que durante moitos anos tiveron que soportar os veciños pola súa falta de atención. Son unhas contas que priman o mantemento da cidade e que recuperan proxectos dos que se leva falando xa moitos anos como é o Paseo Interior da Muralla. Poucas novidades, salvo 785.000 euros que consignan para hortos urbanos. Tamén solicitamos á Concelleira de Economía información respecto a esta partida por parecernos desproporcionada e para saber en que estudo ou proxectos se basearon para esta cantidade e así evitar afirmar que como non saben que gastar estes fondos europeos, pois isto é o que lle sobraba e pois todo para o mesmo. E parece que esta é a explicación que máis se lle aproxima, porque sorprende que se destine esta cantidade cando os que existen non rato están nas condicións que todos podemos ver e os de Fontiñas, que foi un proxecto estrela do señor Piñeiro, moitos quedaron desertos e para os que se destinaron menos de 100.000 euros. Incrementan tamén o custo en servizos, en contratos externos. Esos, señora Roxo, que vostede criticaba, ata chegou a plantexar no ano 2016 a remunicipalización do servizo de lixo. E mire agora, consignados 15 millóns de euros para este servizo. Que lonxe queda xa ese 2016, verdad? Mais do 50% do orzamento adícase a estas prestacións. E iso que non aparecen contempladas partidas para o Centro Social da Piringalla, que se supón abrirá en abril, para o do barrio ecolóxico, para o de Lamas de Prado, para o edificio co-living ou mesmo para o auditorio, que nin lle adican un programa propio. Tanto reclamar un novo auditorio, e no ano da súa inauguración só conta con 68.000 euros para acondicionar a súa parcela. Todo isto significa que se incrementará considerablemente o custe xeral desta administración e este endebedamento que vostedes inauguran para este ano 2021 ten pintas de converterse no habitual para poder equilibrar o nivel de ingresos e de gastos. E ao noso grupo isto é o que realmente nos preocupa. Están a presentar continuamente investimentos que, sen coñecer a súa utilidade real, suporán un incremento do gasto público considerable. E parece que do que tratan é dunha fuxida cara adiante, falando de inversión que, con nivel de ingresos que temos actualmente, será complicado manter. Salvo que renuncien vostedes a outro tipo de actuacións, sigan incrementando o endebedamento ou suban os impostos aos lucenses. É a súa política de anuncios sen ningún tipo de reflexión que amosa non ter un proxecto de cidade na cabeza e que vaya máis alá dun mandato. Moi ben, moitas grazas. Quen dá agora para o portavoz do BNG, para a señora Roxo? Moi bo día a todas e todos. Ben, tal e como explicaba ao inicio a Concelleira de Economía, estamos a falar duns orzamentos expansivos. E, ademais, iso é moi importante porque supera erros do pasado, de cando precisamente nos atopábamos en precrises ou mesmamente xa emerxidos totalmente en crises económicas, pois se tomaron decisións levados polas políticas neoliberais que levaron pois a que se retrotraera precisamente a inversión pública, cando quedou de sobra demostrado que precisamente as administracións públicas teñen que ser o motor económico neses momentos, algo que, por certo, na intervención de Cidadáns volvíase poñer en dúbida mal estar máis que demostrado. Son os primeiros orzamentos da era COVID. Entón, non só é necesario ese investimento do que acabamos de falar, que van poder solucionar os problemas da xente de Lugo, e que tamén, con esta inversión económica, van poder estabilizar e crear emprego. Senón que tamén, sendo os primeiros orzamentos da era COVID, tamén levan consigo pois estrategias de debates que se están a dar máis se cabe na sociedade neste momento. E un deses debates é o futuro das cidades con respecto ao propio espacio público. Houve un momento no que no mes de maio saímos ás rúas e decatámonos de que non tiñamos espazo suficiente para as persoas, que as cidades durante décadas se foron deseñando sen ter en conta pois, o propio peón. E démonos conta en Lugo, déronse conta pois, na gran, inmensa maioría das cidades.
E agora, a partir do ano 2020, a partir da COVID, pues, está clarísimo que as cidades teñen que tomar outro rumbo. E nestes orzamentos, por iso van partidas que van precisamente destinadas a ir avanzando nesa línea. E nesa línea, pues, vai incluída pues, cuestións como pode ser a humanización simplemente do entorno que hai entre a Porta de Santiago ou a Rúa Vilalba. Un punto importante, estamos a falar de un tramo onde os propios vehículos pasaban tocando a muralla prácticamente, onde non había un paso continuado. Entón, con esta medida vamos a poder avanzar nese espacio que, sumado xa a Mosqueira, que comezará nun par de meses a executarse a súa obra, queremos un importante ámbito peonil no entorno do noso monumento máis preciado da cidade e, ademais, seguiremos a protexelo, reducindo pois, o tráfico que circula a través dele. Nesta medida vai tamén incluída a humanización da Rúa Lamas de Prado, que, ademais, é o viario principal que vertebra un barrio que ten máis de 15.000 habitantes e que calquera persona entenderá pois, que necesita pois, unha remodelación. E, por tanto, iso vai permitir tamén que a columna vertebral dese barrio pois, se poida mellorar para que despois se poidan levar adiante pois, outro tipo de rúas transversais. Nesta medida tamén se vai apostar por un novo modelo a crear na creación de rúas de espacio público que cambia, corrixe un problema que se ten cando se quere gañar espacio público. Hai rúas que teñen un ancho que ou suprimes prazas de estacionamento, que en moitos barrios non é posible, ou as faz, non tes forma realmente de incrementar o espacio peonil. Vaise comezar, e así aparecer collido nestes orzamentos, co modelo de plataformas única que se están a levar noutras cidades no barrio da Milagrosa, en concreto ca Rúa Luís Xoane. Ademais, é un modelo que para este tipo de barrios permiten pois, a convivencia de peóns e vehículos, por tanto, o peón gaña moito espacio, non se perden prazas de estacionamento e vais a poder levar, entendemos que se funciona ben, que estou convencido de que funcionará, pois no futuro, pois outros barrios de características semellantes ao da Milagrosa, como pode ser pois, o barrio Feixó, o barrio de Fingoi, incluso algunhas zonas da Ceña de Olga, que teñen ese mesmo problema. Vai tamén incluído 900.000 euros para a reparación dos pavimentos das rúas. Evidentemente, é algo necesario, hai moitas rúas que necesitan de todo tipo de arranxos, ven nas súas beirarrúas, ven na calzada, e, polo tanto, pois se vai continuar a avanzar nese tipo de proxectos que, ademais, son demandas casi diarias e que hai que cubrir. Vai 1 millón de euros para a renovación do alumeado. Isto súmase, ademais, a 1.300.000 euros aproximadamente que se veñen incluindo pois, nos orzamentos pasados ou nos suplementos de crédito pasados neste mandato, porque, ademais, é unha cuestión bastante importante. Primeiro, porque estamos mellorando a iluminación de moitas zonas, onde a iluminación pois, non era máis a caída. E despois, porque estamos conseguindo pois, que os novos métodos, pois, que os novos sistemas de iluminación que hai, pois, aforrar custes e deixar pois, unha pegada ecolóxica moito menor. Son inversións importantes, pero que de cara ao futuro pois, se van tender a rentabilizar. Continúase tamén cas melloras do cemiterio, cas melloras do mobiliario urbano e continúase tamén, sobre todo, apostando pola cultura. A cultura é un sector que agora mesmo está pasando moi mal, moi mal. E, ademais, se lle está atacando incluso no ámbito político dunha forma moi injusta. É un sector que está demostrando que pode ser seguro, que ten capacidade para ser seguro e as persoas que están aí precisan traballar. Ademais, un pobo que perde a súa cultura perde o todo. É algo que non podemos permitir. Vai tamén o incremento necesario dese 20% de incremento de custe para a instalación das novas líneas de bus. Un proxecto, ademais, que foi debatido por todos os grupos e que imos instaurar pois, xa de forma quasi inmediata. Eu hoxe, a verdade, xunto cos meus compañeros de goberno, Moi ben, finalizou o seu tempo, continúa na seguinte quenda e turno agora para o portavoz do Partido Popular, 6 minutos. Bo día de novo e grazas, Aldesa. Estes son os segundos orzamentos do bipartito e non mudan vostedes de actitude. Péchanse en banda a dialogar e impoñen o seu criterio sin buscar ningún consenso.
Vostedes faltan a verdade cando din e admiten a totalidade das nosas propostas, pois tan só 9 das 47 presentadas aparecen recollidas neste documento. En lugar destas propostas, prefiren, ademais de pasar o rodillo, faltar a verdade. E digo tamén porque falan de orzamentos expansivos. Pois sí, señores, claro que son expansivos e tamén son progresistas, pero son únicamente para os seus petos. Nun momento de dificultades como este goberno debería ser o primeiro en apretarse o cinto e conxelar o soldo dos cargos políticos, tal e como fixeron o Goberno do Estado, a Xunta e a Diputación. É verdade que tanto o Estado como a Diputación tiveron que recular, por a intención era a mesma que vostedes. Pero non, vostedes o seu, e van a aprobar unha suba do 2% dos seus soldos. E, por favor, lles pido que non utilicen os funcionarios para xustificarse vostedes. Vanlles costar vostedes aos lucenses 10.223 euros máis ao ano. E miren, xa eran o goberno máis caro da historia desta cidade, 521.000 euros ao ano. É dicir, durante o mandato pagaránlles os lucenses 2,5 millóns de euros sin contar os seus asesores. Ademais de incrementar o gasto corrente con estes soldos, non se conformaron e, a modo de agasallo anticipado de Reis, deciden destinar máis de 100.000 euros a compra de coches de alta gama para a señora Aldesa e o goberno. Sí, para a señora Aldesa, por moito que traten de justificarse de que son para funcionarios e a corporación. Xa nos dirá cal vai a ser o protocolo e o criterio para que os poidan utilizar. Estas decisións, dende logo, para o noso partido, son inmorais, insolidarias e demostran que só están preocupados polo seu, especialmente como lle dixen polo seu peto. Tamén é moi chamativo que nestes orzamentos vostedes soliciten un préstamo de máis de 7 millóns de euros e vai a supoñer unha hipoteca de 10 anos en pagos a este concello. E, ademais, os que temos que sumar 1 millón de euros de intereses. E mire que se podían facer cousas importantes nesta cidade e necesarias con ese 1 millón de euros para todos os lucenses. Non entendemos como se solicita este crédito cando tiveron vostedes a súa disposición 47 millóns de euros de remanentes. A súa incapacidade para executar investimentos queda reflexada no escasísimo peso do Plan de Investimentos para 2021, que non chega ao 15% do total do orzamento. Isto, ademais, quedou reflexado este ano na Conta Xeral de 2019, cando só foron capaces de executar o 15% do presupuestado en investimentos. E, mentras isto sucede, continúa a escalada de gasto corrente, que sube en 2,5 millóns con respecto ao ano 2020, e xa representa o 85% do orzamento. Nos gustaría que nos explicaran como se pode presumir de presentar os orzamentos máis sociais cando recurtan nun 32% a partida de outras accións de promoción social. En concreto, restan 300.000 euros a entidades que o están dando todo nesta pandemia. En servicios sociais resulta sorprendente a escasa suba na partida de emerxencia social, que pasa de 270.000 euros a 300.000, tendo en conta que temos denunciado en varias ocasións situacións que dende o goberno fostedes incapaces de darlle solución en tempo e forma. E outros aspectos moi chamativos destes orzamentos pois son eses 200.000 euros para a promoción da imaxe da señora Aldesa frente aos 78.000 para a promoción turística da cidade. Non é fácil de comprender como os señores do Bloque Nacionalista Galego permiten esta atropelía, por chamala de alguna forma. Votamos en falta e non haxa nin un só euro para tirar o Garañón, nin para a playa fluvial, nin para a unión do paseo Miño Rato, e mesmo renuncian a actualizar o PEPRI e a revisar o Pexón. E o mesmo o desenvolvemento urbanístico do Carmen. Bueno, e xa nos dirán vostedes como pensan facer fronte a esa sentencia da Fábrica da Luz. Tampouco reservan diñeiro para o novo auditorio de Magoi. Si figura unha partida para Gustavo Freire, o que confirma que non o queren poñer en funcionamento porque nin teñen programación nin se ven capacitados para a súa xestión.
Bueno, e diremos da zona rural. Manteñen vostedes un volumen de inversión similar, 700.000 euros, pero representa o 0,65% do seu orzamento. Discriminan, dende logo, aos veciños do rural porque non teñen en conta nin a súa poboación, nin a súa dispersión, nin a súa extensión. Representan o 85% do municipio. En deportes, renuncian a facer ese novo pabellón polideportivo e vostedes votaron a favor nunha proposición e presentamos no Partido Popular fai un ano. Pero é máis chamativo que votasen en contra doutra proposta tamén do Partido Popular de construir un circuito de motocross en Teixeiro dicindo que para vostedes tiñan un proxecto moito máis ambicioso o noso. Nosotros pedíamos 50.000 euros. Vostedes destinan 35.000 euros. Por lo tanto, un novo engaño e este. Moi ben, finalizou o seu tempo. Iniciamos a segunda quenda de intervencións coa conselleira de Economía, coa portavoz do Goberno, 3 minutos. Moitas gracias, alcaldesa. En primeiro lugar, señora Louzao, isto non é un rodillo, si hai debate, non hai rodillo algún. O que me parece a mí é que a vostede lle gustaría presentar estos orzamentos como propios, pero non é así, non está vostede a gobernar. Estou convencida de que lle gustan. Respecto á Comisión de Contas do outro día, sí que quero dicirlle que foi absolutamente inútil, pero inútil por unha razón. Explicoulle o interventor cada unha das cousas que vostede preguntou, cuestións técnicas. Usted só vai ali a falar, nunca a escoitar. Por iso sí que foi inútil, señora Louzao. Respecto, en outras cousas incluso minte, e teño que dicir que minte. Vou a poñer un simple exemplo. Nos hortos urbáns, os de Paxariños, ningún quedou deserto, señora Louzao. Ningún. E incluso hai máis solicitantes en lista de espera. Concretamente, hai 18 concedidos e 19 en lista de espera. Por iso, falar, non escoitar. E non colaborar, por suposto. Respecto ao señor Carballo, si quería falar do préstamo, do crédito de 7.150.000. As suspensións das regras fiscais da Lei Montoro aconsellan que neste momento se faga un esforzo inversor, aínda que lo supoña a previsión de acudir a endeudamento. En todo caso, unha medida consensuada cos servicios técnicos para non supoñer, por suposto, un mínimo risco para as finanzas municipais. E que temos dúas opcións, señor Carballo. Non acudir á débeda e invertir igual ou menos que outros anos, ou ir á débeda para invertir máis e non frear o crecemento. Este goberno aposta pola segunda. Queremos invertir máis para reconstruir o dano que esta crise supón tanto para o noso tecido económico como o social. Recordar tamén, señor Carballo, que no ano 2017 acadouse a débeda cero no mandato anterior da señora Lara Méndez e non parece moi prudente que se critique o uso deste endebedamento, xa que compre lembrar que no último goberno do PP, no ano 99, deixou unha débeda superior aos 43 millóns de euros. Respecto a cousas tan ridículas, podo dicir ridículas como soldo, coche, xa lle contesteu respecto do coche. Coches de 20, 17 anos, con máis de 400.000 kilómetros e avarias constantes. Respecto ao soldo, só lle podo dicir unha cousa. Existen concelleiros do PP que ganan exactamente o mismo que gano eu. Exactamente o mismo, ni un céntimo menos, pero non traballan. Mentras eles están facendo bricolaje, eu non dormía. Fundamentalmente nos momentos máis críticos desta pandemia. Só lle vou a contestar a isto, porque é vergonzoso que acudan a iso nun orzamento de 106 millóns de euros e que estén falando deso, porque é vergonzoso. Coches e soldos. Por outra parte, creo que son conscientes da importancia deste orzamento, por iso están tan, podo dicir, rabiosos, por a importancia que ten este orzamento. Moi ben, moitas grazas. A segunda quenda para a concelleira portavoz de Ciudadanos. Bueno, supoño que o modelo neoliberal do que falaba o señor Roxo será o que se refire aos últimos 20 anos do goberno socialista, que é o que vivimos nesta cidade e que vostedes pois siguen sendo cómplices. O que vostedes están a facer, señora Roxo, son o que non se fixo durante os últimos 4 anos e que vostede, como a min na oposición, reiteramos de xeito continuado
do esquecemento absoluto que se estaba levando a cabo na cidade. É o seu rédito que hoxe vostedes están aproveitando. Ciudadanos non está rabioso, señor Alvarellos. E estas son as súas contas. Asegúrelle que non as de Ciudadanos. E voulle explicar por qué. Porque, mire, non hai nin previsións para o Garañón, nin a fábrica da luz, que xa podemos comprobar esta semana que non pinta ben para os recursos municipais, aínda que vostedes quieran seguir alongando nos tribunais o resultado do que é xa unha xestión nefasta. Son as súas contas, as súas, as que a vostedes tocalles defendelas e, por suposto, executalas. Faltan outras partidas, a posta en marcha do auditorio, a partida para unhos orzamentos participativos que leva desde o inicio deste mandato desaparecida, un incremento dedicado ao turismo, que en pleno ano Xacobeo van a reducilo a mitade, reducen en máis de 100.000 euros o gasto nos centros do día, en promoción social 300.000 euros menos. Tamén creímos que nos sorprendía o señor Arroxo con algún euro para avanzar na unidireccionalidade da Avenida da Coruña, logo de presentar en decembro de 2019 un proxecto acerca das posibles opcións, pero preferiu consignar 30.000 euros para esa nova especie invasora que temos na cidade, que son os conos verdes. Ou mesmo outra partida para o cuartel de San Fernando, logo de afirmar a señora Méndez que se avanzaría no Museo da Romanización, aínda que fose con fondos municipais. Ou a esperada cuberta da piscina de Frixa, que aínda desta non vai. Os resultados, señor Alvarellos, son unhas contas que deixan en evidencia que non teñen claro que cidade quere que sexa Lugo dentro de 10 anos. Se ven legando a cabo accións aisladas, en un rumbo claro, cada grupo de goberno polo seu lado, un auténtico bigoberno, amosando unha absoluta falta de coordinación, e este é o que se ve desde o lado da cidadanía, e sobre todo camiñando cara a un endebedamento que será habitual para manter unha xestión de servicios que seguirá crecendo ano a ano. Desde Ciudadanos concebimos os orzamentos como plan económico que parte dun análise das necesidades, dos problemas do municipio, seleccionando logo as actuacións máis axeitadas para darlle solución e facendo un seguimento do grado de cumprimento. Non como acostuma facer este goberno, que primeiro orzamenta, logo inviste e despois e tal, pois xa xerará a necesidade. Teríanos gustado ter comentado todo isto e que vostedes nos deran as explicacións que considerasen oportunas, para non facer valoracións erróneas ou deixalo en poder da nosa imaginación. Hoxe podemos comprobar que non estábamos equivocados. Vostedes obvian e rexeitan absolutamente en todo momento o diálogo e a transparencia, polo que hoxe remitímonos ás evidencias obxectivas que deixan estas contas. Unhas contas que desde o noso grupo non compartimos nin polas formas nin polo fondo. Moi ben, moitas grazas. Por segunda quenda para o portavoz do BNG, o señor Arroxo. Grazas. Bueno, despois da intervención do Partido Popular, a verdade é que xa non sei moito que dicir. Imaginábame un debate con moita máis altura política, nun momento como este, no que se está a debatir sobre os orzamentos, e ao final acabou sendo un debate do máis puro, do maior populismo que se podía facer aquí no día de hoxe. E, ademais, eu creo que tamén hai que poñerse no sitio no que estamos. Estamos en medio da era COVID. O debate hoxe tiña que ser outro, e non andar cas chorradas que se están poñendo sobre a mesa. Por certo, coches oficiais. Señor Carballo, eu nunca me subi un coche oficial. Vostede seguramente leva tantos kilómetros como para dar varias voltas ao mundo en coches oficiais. Non me extrañaría que algunha vez fose xogar a partida en coche oficial. Entón, por favor, señamos un pouco serios con este tipo de cousas e non andemos, levando un debate que tiña que ser hoxe de peso ás pijadas. Ademais, eu entendo que precisamente cando se ten que facer o análisis de como teñen que ser as cidades do futuro, neste momento que vai ser unha transformación brutal, como a que puido ser no seu momento cando houve cambios importantes como despois de guerras mundiais, como despois da revolución industrial, da revolución tecnolóxica, porque agora mesmo estamos ante un cambio mundial. E Lugo non pode quedar atrás, ten que ter un debate serio a respecto do que vai querer facer neste ano 2021, que vai ser un ano moi complicado. E aquí o que vimos é a sacar que se o coche oficial de non sei que está variado e que non sei que máis. Unha cousa foron as roldas de prensa que se puderon dar nos días pasados. Pensei que o nivel do debate neste pleno iba a ser outro. Personalmente, unha auténtica decepción. Pensei que trataríamos de temas serios e que falaríamos do futuro desta cidade. Nada máis que. Moi ben, moitas grazas. Segunda quenda para o portavoz do Partido Popular. Grazas, alcaldesa. Miren, señores do bigoberno,
por moito que se esforcen vostedes en defender este borrador de orzamentos, desde logo, non é rigoroso en absoluto. En moitas das partidas vostedes o único que fixeron foi un horta e pega. Mire, resulta ridículo que aumenten en 20.000 euros a partida de ingresos de entradas en espectáculos, en exposicións, cando sabemos que existe limitacións de aforos. Asimismo, existe unha incongruencia en que incluyan unha suba de 100.000 euros nas partidas relativas ás entradas de museos, cando sabemos que non se obra nin por entrar e algún deles, como é a Casa dos Mosaicos, está pechado sine die. O mesmo sucede con outros ingresos, como son a escola de música, os comedores escolares, as actividades extraescolares e as garderías municipais, que ademais este ano teñen que aplicar a gratuidade do segundo fillo. Pero olmo desto é que vostedes prevén uns ingresos de 35.000 euros por colocación de terrazas cando a señora alcaldesa se comprometeu a non cobralos en 2021. E mesmo a señora Alvarellos corrixiu a ordenanza fiscal a 152, a de terrazas. Miren, e agora, señora Alvarellos, miren, na omisión de contas desta semana, a verdade, unha omisión de contas sí que foi ridícula, porque vostede non foi quen de contestar a ningunha pregunta e lle fixemos o resto dos grupos, non respostou a que se debe esa disminución nas aportacións das distintas administracións, dende a Unión Europea, a Xunta e a Diputación, pois debernos explicar. Bueno, supoño que será culpa do señor Montoro. Vostedes o están olvidando, o señor Montoro leva fora do goberno máis de 3 anos. Vostedes sigan con ese mantra e alguén lle lo comprará. Miren, eu xa lle dixen ao inicio que desde o noso grupo non podemos apoiar estes presupostos, porque nin teñen rigor e tamén son malos para Lugo. E non son os presupostos que Lugo necesita nun momento de crisis sanitaria, económica e social. Estes presupostos, repítolles, só respetan o que vostedes pactaron ao inicio do mandato. 60 para min, 40 para ti, pero non se preocupan das necesidades reais que ten esta cidade. E mire, señora alcaldesa, hasta podo entender que vostede non se poña colorada a compra dos coches oficiais de alta gama e a subida dos soldos dos cargos políticos, señora Alvarellos. Non dicimos dos cargos de funcionarios, dos cargos políticos. Pero non chego a comprender é como o señor Arroxo non se pon totalmente roxo e, encima, veña a falar de populismo ao Partido Popular. Vostedes sí que son populistas. O que pasa é ahora mismo non se poñen colorado porque lles está pasando o mismo que lle pasou ao Marqués de Galapagar. Unha vez que pisou Moeta, olvídense. Moitas grazas. Última quenda para a portavoz do Goberno, para a concelleira de Economía, Paula Alvarellos. Señora Alvarellos, disculpe, non se lle escoita. Conecte o... Un momento. Agora. Agora, escoítase? Agora sí. Solamente teño que dicirlle unha cousa, señor Carballo. Isto non é un borrador, porque parece que usted ainda non se enterou. Estamos nun proxecto de orzamento, non un borrador. Iso é o primeiro. En segundo lugar, respecto á Comisión de Contas do outro día, eu só respondi unha pregunta serias e a persoas serias. Dito isto, estou de acordo co meu compañeiro, o concelleiro de Mobilidade. Aquí non hai debate, solamente hai populismo. Polo tanto, eu vou a decir o que debemos decir e que vostedes saben. Hoxe é un gran día para esta cidade. Este orzamento estará á altura das necesidades dos veciños e veciñas de Lugo para a situación que estamos a vivir e que aínda pode vir. Este orzamento está especial e fundamentalmente pensado para ese obxectivo, como estarán os vindeiros orzamentos, hasta o ano 2023, en que Lugo será unha cidade moito mellor, unha cidade máis verde, máis sostible, igualitaria e social. Moitas gracias a todos e bon Nadal. Moi ben, moitas grazas a todos polas súas intervencións. A min gustaríame facer así algunhas apreciacións, empezando por Vancouver, porque escoitar que non temos modelo de cidade, estar continuamente reiterando o que para nós exemplariza
Vancouver, que é precisamente o noso modelo de cidades, a cidade verde, a cidade sostible, a cidade integradora, esa cidade que ven recollida nas distintas estrategias dos fondos europeos, esa cidade que levamos planificando desde o ano 2015 a través das estrategias, porque ao final as estrategias son directrices da actuación a través dos cuales despois materializamos o noso proxecto modelo de cidade, esa cidade que vai a recuperación dos espazos públicos e vai máis aló do que son as peatonalizacións, porque evidentemente forman parte dese modelo de cidade, pero unha parte dentro do que é o concepto de recuperación de espazos públicos para uso público en esa cidade sostible medioambientalmente, esa cidade activa na loita contra o cambio climático, esa cidade verde que, como digo, está dentro deses fondos europeos, do LIFE, do DUSI, do Smart City, dentro das distintas modificacións de crédito que levamos aprobadas desde o ano 2017 coa petronización de Quiroga Ballesteros, coas distintas modificacións que levamos feito en todos os anos, eses distintos orzamentos que tuvemos para executar en estas directrices ou eses incluso os proxectos que veñen a través do IDAI que seguirán implementando o noso modelo de cidade. Por lo tanto, a mí gustaríame escoitar de vez en cando tamén cal é o modelo de cidade que plantexa a oposición, porque aínda non o sei. Critican o noso, non aportan moitas solucións para mellorar o noso, pero evidentemente non sei e descoñezco. Señor Carballo, o 80% das propostas de competencia municipal están asumidas en estes orzamentos ou en distintas modificacións de crédito, non son estes orzamentos. Inclusive, algunhas xa están listas e finalizadas. O que é curioso é que ven aquí vostede que ten responsabilidades tamén no Parlamento de Galicia a pedir o que non son capaces de facer na Xunta, porque falar de que non se tuvo en conta a oposición cando sí, a través das mocións, a través de outros elementos se ten en conta as propostas da oposición, en cambio, na Xunta de Galicia, ningunha soa das propostas da oposición. Por lo tanto, isto de replicar, exixir, donde non gobernan, o que non fan cando gobernan, nós temos en conta as súas propostas, e moitas, como digo, están incluídas, ou xa se están executando, ou xa están feitas. Por lo tanto, pois, evidentemente, non é certo o que manifestou. Con respecto ás subidas salariais, señor Carballo, decille que se aprobaron no ano 19. No 2019 se aprobaron estas subidas salariales. E máis, co seu voto a favor, porque vostede votou a favor destas subidas salariais que se aprobaron xa no ano 19, que eran para todos, para os seus asesores tamén, para os seus concelleiros que teñen dedicación exclusiva tamén. Vostede non a ten, é certo, cobra por a Xunta de Galicia, a través do Parlamento de Galicia, ten o seu salario que cobra. Pero por aquí cobra as asistencias aos órganos de goberno, órganos onde se toman esas decisións e onde se aproban esas subas. En ese caso, xa digo, pois co seu voto, pero é triste que cobre por eso e non se entere nin do que ali se fala. Señor Carballo, presta atención, atenda o que fai, e sobre todo cando vostede levanta a mão, como neste caso a suba tamén deses salarios que vostede levantou a mão. É triste tamén que ao final Lugo non merezca o que si merecen os galegos, porque así o dice o vicepresidente da Xunta de Galicia. E lle leo literalmente, dice, la mayor parte tiene máis de 10 años, estamos falando de 82 coches, que dixo Alfonso Rueda que había que renovar, 82, porque teñen máis de 10 anos. Non sei se os galegos non poden ter no parque móvil da Xunta de Galicia coches con máis de 10 anos e os lucenses temos que ter coches con 20 anos que están continuamente no taller. Non sei se iso que quere para os seus veciños e veciñas defende aquí unha cousa e outra na Xunta de Galicia. Pois digo que, claro, nós vamos a decir que hai que seguir renovando todo o parque móvil do Concello de Lugo, de vías e obras, de medio rural, da Policía Local, de bombeiros e do parque móvil tamén son necesarios porque teñen, xa digo, unha media de 20 anos e, polo tanto, toca renovalos. E os lucenses somos tanto como o resto dos galegos, non máis, pero tanto como o resto dos galegos, sí que somos. E iso é o que vou defender eu sempre. E o que é triste é que nun orzamento de 106,4 millóns de euros nos centramos nas anécdotas simplemente para buscar unha excusa para decir que non a estes orzamentos. Orzamentos con 106 millóns de euros, orzamentos que son
os que máis invirten en políticas sociales da historia da nosa cidade, onde seguimos incrementando, facendo un esforzo inversor tremendo, e para incrementar ese esforzo inversor, para incrementar un 40% o capítulo 6, nos vamos a débeda. Sí, nos vamos a unha débeda, pero a débeda é unha estrategia, é unha táctica presupuestaria consensuada técnicamente, señor Carballo, porque nós si falamos, escoitamos, aprendemos e, además, intentamos ter en conta a quen sabe e nos pode asesorar en este eido. É unha táctica, unha estrategia consensuada, como digo, técnicamente, en a que non lle vai a supoñer aos veciños da nosa cidade ningún só euro de maior coste. Ningún só euro de maior coste. Isto xa é un anuncio a día de hoxe. E non vale falsear datos, e non vale decir que son contas maquilladas, menospreciar o traballo técnico falando de que eses ingresos se están maquillados ou non son reales, cando a última liquidación que temos feito ao ano 19 dice que a partida de ingresos se aproximou un 97%, casi a totalidade. Por lo tanto, estamos vendo con eses datos, porque donde hai datos calan bocas, estamos vendo con eses datos a exactitud e pulcritud que se traballa técnicamente dende este Concello. Por lo tanto, é polo que vamos tamén a esta estrategia, esta táctica presupuestaria para poder seguir facendo ese esforzo inversor e para poder seguir invertindo na cidade como fixemos no último ano, donde invertimos 49 millóns de euros, sin sumar os 15 que vamos a aprobar no día de hoxe, porque nos poñeríamos en 64. E donde vamos a seguir incorporando crédito a través de suplementos, a través de modificacións de crédito, para seguir invertindo na nosa cidade e para seguir facéndolle frente a todos as cousas sobrevenidas que nos poidan vir, ou a aperturas de novos investimentos ou aperturas de novas infraestructuras que seguiremos tendas en conta cando sepamos tamén realmente plazos, tempos e costes do mesmo en estado xa definitivo e, por lo tanto, teremos esa capacidade para facerlle fronte, porque estamos a falar de que isto é un orzamento para o exercicio 2021 para executar no ano 2021 e que é un instrumento máis do que nos dota, o instrumento máis o máis importante, pero un instrumento do que se nos dota as administracións para poder seguir planificando o noso modelo de cidade, para poder seguir invertindo e para poder salir dun momento excepcional, dunha situación tremendamente complicada para a nosa cidade, igual que para o resto do mundo, porque estamos a falar dunha pandemia mundial sin precedentes e, polo tanto, o que queremos é sair reforzados desta situación. Con este orzamento, con Lugo transforma, con esa estrategia de 12 millóns de euros para captar inversións, con os distintos planes e actuacións que levamos posto en marcha durante todos estes meses, con esa inversión que vamos a facer de casi 1,5 millóns de euros para seguir dinamizando o comercio a hostelería da nosa cidade e moitos outros instrumentos que se seguirán sumando para conseguir, como digo, sair reforzados desta situación e para nós hoxe, como decía a concelleira de Economía, é un día importante, é un día moi importante, un día feliz, é un día onde imos aprobar estes orzamentos que son uns orzamentos excepcionais, que son os orzamentos expansivos, estes orzamentos solidarios, os orzamentos da recuperación. E o triste é que a oposición non está, a oposición está ausente, a oposición non suma, a oposición non quere apoiar estes orzamentos da recuperación, estes orzamentos que van a contribuir a que Lugo teña capacidade de crecemento, de desenvolvemento e que saia reforzado de esta situación de dificultade. Así entendemos nos estes orzamentos, así os presentamos, así presentamos este proxecto de orzamentos e así aprobaremos estes orzamentos para seguir contribuindo a dinamizar a nosa cidade e para recuperar e sair desta situación da maneira máis reforzada o antes posible e, sobre todo, sin que ninguén se quede atrás. Vamos a proceder a votar o orzamento xeral da Corporación do ano 21. Votos a favor dos orzamentos. 13 votos en contra, 12. Pois quedan aprobados os orzamentos do ano 21 para a cidade de Lugo.
Moi bons días a todos e a todas, que non habendo máis asuntos que tratar, levantamos esta sesión e ainda nos quedan outras sesións antes de poder felicitar estas datas e nos veremos todos emplazados na vindeira semana. Bo día e boa semana. Buenos días.